Galiza Nova escolleu Rianxo como sede das 23ª Xornadas da Historia de Galiza que promove a formación nacionalista. Desenvolveránse entre o 17 e o 19 de marzo no Pazo de Rianxiño, con diferentes charlas e a proxección do documental sobre os 20 anos do Prestige. Comezan, como decía, o 17 pola tarde, a 7 da tarde, cunha introducción ao que é o nacionalismo galego que vai facer a deputada Olalla Rodil. Logo, durante todo o sábado 18, teremos distintas palestras que abordarán a historia do movemento nacionalista dende o pensamento de Castelao ata a actualidade, e remataremos o domingo pola mañán coa proxección do documental dos 20 anos do Nunca Máis e cunha mesa redonda posterior de debate na que contaremos con persoas que participaron do movemento do Nunca Máis e falaremos con elas do que supuxo ese movemento para a organización do pobo galego. Estes encontros incluen tamén un roteiro cultural pola vila da man do alcalde Adolfo Muiños, quen expresou a súa satisfacción por exercer como anfitrión neste encontro da mocidade galega. Para nós é unha honra recibir a esta mocidade. No seu momento tamén quero lembrar, dentro que falamos de historia, a presenza dun movemento nacionalista dentro do Partido Galeguista que se chamaron as mocidades de Ultreia, que veu percorrendo tamén toda a costa, tamén con xornadas de formación. Naquel tempo era fora en barco, agora veñen por outros medios, pero que en Rianxo acolleu actividades da presenza do nacionalismo na mocidade nacionalista organizada. As xornadas van dirixidas a mozos de 15 a 30 anos. Son de balde e non é preciso asistir a todos os actos, aínda que si deberán facer unha inscrición previa a través da web ou das redes sociais de Galiza Nova.